ese colaborar co IGAFA, coa nosa música, con todos vos, como xa escoitaredes, a nosa música está moi vinculada ao mar, todo o que representa, non? Nada, vamos a empezar, non sei se quero decir algo. Sí, bons días a todas, a todas. Este señor que teño aquí a miña dereita, Pablo Vidal, medio vasco, pero medio arousá tamén. Eu son Clara Pino, son de Vigo, pero tamén arousá adoptada. E nada, imos comezar, como ben di Pablo, todo o noso repertorio, o último repertorio está moi vencellado ao mar, e agradecemos moitísimo a Bernardo, a todo o equipo directivo e a Silbur, de estar hoxe aquí. Agarro que disfrutedes. Filha